Mentras volvo a montar o micro. ¿No? Despídote, Enrique. Sí, despídeme, despídeme. You're fired. You're fired. Vale, seguimos entonces co programa, encetamos a análise do espazo Galeuzca, concretamente da difusión en versión original subtitulada e interculturalidade neste espazo, e abre a conversa María Soliña Barreiro. Soliña é doutora en Comunicación Social pola Universidade de Pompeu Fabra, é profesora da Escola Superior Politécnica de Mataró, ven traballando con o noso grupo. Acontece algo? Ah, case eu subiría de un en un para que o resto poida observar desde o auditorio as vosas presentacións, porque senón se perder a metade do contido. Presentaba, é profesora da Escola Superior Politécnica de Mataró, ven traballando co grupo en diferentes proxectos, o máis recente é de Cinema cara ao espacio digital europeo, e como na anterior ocasión, neste proxecto ocúpase tamén da análise concreta do caso catalán no marco do proxecto EUDOS. Queres auga, Sole? Por si acaso. Media hora, sí. Sí. Póñome aí. Onde queiras. Activas ese? Teño que facer algo? Sí, porque teño unhas notas no. Tes audio? No, non teño audio. Non. É que teño unhas notas no, sabes, na parte baixa. Hola. En principio está conectado, igual que estaba outro. Y lo tiene puesto para poder proyectar. ¿Sabes lo que te digo? As pantallas. Claro. No, pero creo que vai por. Digo, para pasar a outro ordenador. Aí vai. Es esto. Sí, é raro que non detecte. Hola, bos días. Pois vou comezar a falar do caso catalán, que é un caso que, francamente, a nivel de subtitulado ten bastantes elementos para debatir. O caso catalán traballo eu coa colaboración de Judith Clarés, que é da UOC. En primeiro lugar, farei un breve resumo. Basicamente, a política da lingua e da produción do cine en Cataluña caracterízase por unha inestabilidade nos últimos anos, tanto institucional como empresarial, porque gran parte do sector do audiovisual opúxose á lei do cinema que se aprobou en 2010, fixeron o primeiro lockout empresarial do sector. Entón, a inestabilidade institucional polos cambios de goberno, de lei e toda a situación actual e do sector económico tamén é moi importante. Logo, entre os anos 2010 e 2014, casi se reduciu a metade o presuposto que se adicaba a cine, co que influiu moito no decrecemento da presencia do catalán nas pantallas. Reduciuse moitísimo tanto a versión orixinal como a doblada como a subtitulada nos 8 anos que van do 2008 ao 2014. E no 2015, por primeira vez, comeza a haber algúns síntomas de que se recupera. Si ben é certo que o público da versión orixinal en catalá é cada vez máis baixo, e hai unhas variacións moitas veces que non se sabe a que responden, pode pasar un ano de cento e pico mil, outro ano 55.000, logo veremos as cifras. O que sí que é certo que coas políticas de axuda ao subtitulado aumentou moitísimo o número de personas que van a ver cine subtitulado. Como vos poño aí, no 2014 ían 24.000 persoas e no 2016 133.000. É un incremento moi grande. Bueno, tamén é unha población de 6 millóns de personas, tampouco é ningunha maravilla, pero bueno, mellora. Básicamente explicarei o marco legal, analizarei as cifras de produción, as prácticas de subtitulación que se desenvolven de maneira profesional vencellada a cada plataforma, as accións estratégicas que aprobou en 2017 o Goberno Autonómico de Cataluña para mellorar a situación e logo unha serie de conclusións. A cuestión da inestabilidade institucional ten que ver con que non hai unhas políticas públicas que duren no tempo nin que se podan desenvolver. Porque no 2010 a Lei do Cine, que é a primeira que está baseada no principio de diversidade cultural da UNESCO, no seu preámbulo xustifícase así, foi anulada parcialmente pola Comisión Europea, a máis que tivo o primeiro lockout, como vos dicía, do sector da exhibición e da distribución. O Estatut de Autonomía, que daba soporte a esta Lei do Cinema, tamén foi anulado, neste caso, polo Tribunal Constitucional. A tasa digital que puxeron en 2014 xa non era a diversidade cultural, xustificábase ca excepción cultural, aí temos unha baixada de nivel no compromiso ca diversidade, pero, inda así, tamén o Tribunal Constitucional suspendeuna. Neste caso suspendeuna temporalmente, o que ahora está en funcionamento e ven a ser a maioría do presuposto que se dedica a cine. Modificouse a Lei do Cine no 14 e puxéronse en marcha esta serie de axudas á subtitulación e ao dobraxe das que falaremos logo. En que consistiu a reforma desta lei do 2014? A cuota do 50% dos filmes nas pantallas en catalán desaparece. Tamén desaparecen os termos para conseguir un certo equilibrio lingüístico. E, sobre todo, inclúense os filmes europeos na cota protexida, porque senón a Comisión Europea dicía que estaba en contra da libre competencia. Basicamente, esta modificación da Lei do Cine o que fai é deixar en mans dos empresarios do cine a política lingüística. Ven a ser así. Eles deciden se subtitulan, se non subtitulan, se doblan, se cando poñen as películas, se que fan. En Cataluña, as axudas ao cine van por dúas liñas. Por unha parte, o ICEC, que é o Instituto da Cultura e das Industrias Culturais, que ten 12 axudas distintas a diversos momentos da produción, e logo, por outra parte, pola Dirección de Política Lingüística, que nestes momentos é a que está invertindo sobre todo na subtitulación e na dobraxe. Na parte de producción non atopei ningunha referencia á subtitulación accesible ou aos traballos de subtitulación no proceso de produción. Entón, nestas dúas liñas, o que é a parte do ICEC, foi moi importante o que os dicía da tasa digital, da tasa tecnolóxica. Se vedes, no 2014 é cando se aproba, bueno, señalo aquí, non me vedes a pantalla, claro. No 2014 é cando se aproba a tasa tecnolóxica e xa vedes a diferencia de presuposto no 2015. É unha tasa que son 25 céntimos por cada operador de internet, é unha cousa menor, pero que ten un reflexo moi importante na produción. E logo, pola parte de política lingüística, é onde están as axudas para a dobraxe e o subtitulado. Estas axudas de dobraxe subtitulado dividíanse no primeiro momento para estreas, unha resolución, e para estreas en sala, quero dicir, e outra resolución para VOD, televisión conectada e todas esas novas formas de difusión. Dende 2017 están xuntas, inda que son dúas liñas distintas, están na mesma resolución. Isto tamén ven a demostrar como se integra a idea das novas plataformas de difusión como modo prioritario de intervención pública. O que é moi interesante é que se establece unha cota de 125 euros por cada minuto doblado e de 10 euros por cada minuto subtitulado. Que pasa? Que isto páganllo. As produtoras, non os tradutores en sí, o que non quere dicir que lles cheguen estes 10 euros. Polo que estivemos preguntando con tradutores, moitas veces non é exactamente eso. Parécelles un bo prezo, segundo elas cobran. A teñen un programa específico de apoios festivais. Este programa de apoios festivais ven funcionando desde 2008. É o máis interesante dende o punto de vista da diversidade, porque aquí é onde temos os filmes de orixes máis diversas, de produción non formatos tan comerciais, que a teñen os subtítulos en catalán. Ben, ademais destas accións, que son as que maior efecto veñen tendo, de feito ese gran aumento que vos dixen ao principio, de case 500% do público que vai a filmes subtitulados en catalán, pois ten que ver con estas axudas. Por outra parte, hai acordos bilaterais con operadores concretos, con Movistar Plus, que é o primeiro operador de internet de Cataluña. O 43% dos cataláns teñen internet con Movistar Plus, polo que teñen moitas veces o acceso, e o 34% creo que teñen acceso ao canal de televisión conectada, con Filmin Cat, e co Cine Texas, que é un cine que dende 2014 pasa case toda a súa programación en catalán, doblada, subtitulada ou versión orixinal. Outras accións que puxeron en marcha foi un intento de promoción desta inversión en subtitulado. Crearon unha marca, "Te agradará sentirla en catalá", que todos os filmes que utilizan as axudas teñen que integrar este marchamo na súa publicidade. Fixeron unha web donde, bon, unha web que tamén é multiplataforma, acceso móvil, todos estes elementos para que ti saibas onde podes ver cine en catalán, en que lugares, en que sesións. E logo fixeron unha base de datos que a verdad, bueno, é moi interesante que haxa unha base de datos, pero non acaba de funcionar moi ben, logo xa os direi por qué. Aí teñen que estar todos os filmes, non todos os filmes, todas as referencias dos filmes que teñen versión catalana para que non se multipliquen non se dupliquen, quero dicir, a dobraxe ou o subtitulado. Por outra parte, a televisión pública ten o seu propio sistema de doblaxe de subtitulado, está intentando traballar con novas aplicacións tecnolóxicas para facer unha base aberta de subtítulos, pero maiormente a televisión pública o que ten é cine de non ficción. Vale, entón, que análisis faríamos destas políticas? Na entrevista con Ramón Castells, que é o director da área de estudos do Conca, el consideraba que, como moitos produtores, bueno, moitos traballadores culturais, que é moi grande o presuposto de política lingüística referido ao cinema, que é unha mágoa que non teña parte dese presuposto ICEC, porque case todo o presuposto que utiliza a política lingüística vai a dobraxe. Por qué? Porque son as empresas as que deciden se dobrar e se subtitular. E para eles é máis rentable dobrar porque lles pagan máis e porque teñen máis público nas dobradas que nas subtituladas, porque isto pódese comprobar con que as audiencias en versión catalana dobrada ou orixinal non aumentan, só aumentan en subtitulada, pero non lles renta tanto como doblala. Tamén considera Castells que está moi ben comenzar a traballar na vía do VOD, da televisión conectada, porque a distribución en sala será unha fiestra máis do audiovisual e non a preeminente. E sobre todo porque as axudas ao VOD non pasan necesariamente por violar a libre competencia da Unión Europea, en canto que eles poden ter unha multiopción e ti podes escoller esa opción. Logo veremos o caso do Movistar Plus. Entón, como é que non se incrementaron esas audiencias de filmes subtitulados ou de filmes orixinais en catalán? Aquí temos en verde os filmes dobrados ao catalán. En vermello están os que están en versión orixinal. En azul, os subtitulados. O que sí que podemos ver moi claramente é como están funcionando xa no 2016 as políticas de axuda ao subtitulado. Pero claro, por primeira vez o público de filmes subtitulados en catalán é maior que de versión orixinal en catalán. Isto non é moi positivo no sentido de que hai unha reducción moi importante do público que ve cine propio en lengua propia, non? Entón, está moi ben que aumente a audiencia de cine subtitulado, pero non de cine. Propio. Non? Isto débese á debilidade do sector. Moitas productoras non teñen ni capacidade de coproducir, a meirande parte das productoras que están en Cataluña. E logo as políticas públicas nunca se desenvolven máis dun ano ou dous, non se rematan nunca de consolidar. E aquí temos o número de sesións. Tamén vemos que ata as sesións subtituladas superaron as sesións en versión original. A versión original catalana é a azul e a subtitulada é a verde. Claro, é unha situación sorprendente a do cine en lingua catalana. E iso que o número de produccións en versión original catalana non se reduciron, como vemos no cuadro de arriba. De feito, está en torno ás 30, 40, 50, son as que máis ou menos hai cada ano. Nembargantes, as que están subtituladas en catalán, como vedes, sí que se aumentaron bastante. Entón, aquí vemos un resultado claro destas políticas de fomento da subtitulación, pero que neste caso, segundo operadores culturais do territorio, creen que deberían ir tamén parte da inversión non a dobraxe, senón que debería ir á produción. En canto á rede de vídeo on demand, irei un pouco rápido porque senón voume pasar, o máis importante é Filmincat. Filmincat é un proxecto como se dice, de comisariado editorial, basicamente, no que Filmin xuntou todos os filmes que están en catalán versión original, en catalán subtitulado ou en catalán dobrado, nunha mesma plataforma, porque así o seu público que quere ver cine en catalán teno todo a mao, non ten que andar buscando, non ten que andar investigando e dicir: a túa plataforma de cine en catalán, en calquera das versións, está aí. Comezou a funcionar no 2017, antes había Ara Films, que non rematou de funcionar moi ben, e según eles abriron con casi 1000 filmes. Claro que eles non dan cifras, non dan cifras de cantos son original, cantos son dobrados. Movistar Plus ten un acordo co Departamento de Cultura dende o 14, o ano máis ou menos di subtitular 250, 60 películas. É interesante que a rede de televisión local tamén comeza a pasar contidos en Movistar Plus, especialmente BTV, que é unha televisión pública municipal de moi boa calidade, moi innovadora e moi respetuosa da diversidade. E Netflix, o gran cabalo de batalla, ten cinco filmes doblados en catalán e neste 2018 terá o primeiro filme en versión original catalana, que é Incerta Gloria. En fin, é simbólico, pero que en galego non temos tampouco nin sequera ese simbólico, non? Entón, pois bueno. Interesante, as políticas que está a facer a Generalitat non se poden valorar en función de audiencias, porque non hai un sistema unificado de medición de audiencias. En xuño do pasado ano, Kantar Media anunciou que iba a facer un sistema que acordaba con uns e con outros, pero non se sabe nada da cousa. E o peor é que non se sabe na audiencia e non se fan controles de calidad, porque inda que a lei di "poderase revisar aleatoriamente como de ben están feitos os subtítulos", na práctica nin se fai, nin hai un protocolo para que se faga. É dicir, enténdense que máis ou menos estarán ben, pero non se sabe. Bueno, aquí temos os datos de Movistar Plus. Como vedes, son unhas 230 películas ao ano en versión original subtitulada ao catalán, e temporadas de series. Hai menos, filmes doblados, pero estos son o que eles traballan. O que sí que é certo é que o 100% da produción que ten Movistar Plus está doblada, ben sexa o castelán, o catalán, o que sexa, pero a subtitulación é unha opción máis xunto ca dobraxe, é dicir, nunca é unha opción exclusiva, digamos. Filmin Cat non dá cifras, comezou a camiñar hai moi pouco, no xuño do 17, pero como vos dicía, dicen ter de partida 1000 filmes e 400 episodios de series, e, segundo eles, aumentou un 300% a mellora da difusión deses filmes. Claro, non é o mesmo que estean mesturados nunha plataforma con diversas linguas, non?, que unha población teña acceso concreto e directo. Bueno, o que vos dicía da base de datos que eles xeraron para que ti atopes os filmes que están en catalán, pois comezamos a traballar nela, pero non funciona moi ben, porque os datos de filmes subtitulados. Non me coinciden. Vale, pode ser que se utilizaran as subvencións para subtitular un filme do outro ano, pero os que sí que terían que coincidir son os de versión original en catalán e tampouco coinciden. Entón, temos que seguir traballando na base de datos e, cando teñamos a entrevista a semana que ven, creo que sí, ca directora de Política Lingüística, preguntarlle quen xestiona a base de datos e como se traballa, porque os datos do IDESCAT, que é o Instituto de Estatística de Cataluña, non coinciden cos da base de datos, é un pouco estrano, non? O que sí que quereríamos traballar aquí é esa comprobación de se aumenta o subtitulado, cantos filmes dos estreados subtitúlanse e que opcións toman as compañías, porque as compañías normalmente o que fan é coller as dous subvencións, de subtitulado e de dobraxe, porque podes coller as dúas, non? Entón, claro, logo que sesións vas a dar nas salas de estrea e cando vas colocar cada cal? E tamén analizar por distribuidoras. A primeira, de ámbito estatal e propia de Cataluña, é a Contracorriente Films. Pero, bueno, isto é un traballo que ainda estamos a desenvolver. As prácticas de subtitulado, vou igual un pouco rápido ou que? Non? Ben, perfecto. Logo, as prácticas de subtitulado, como subtitulan en catalán? Son heteroxéneas, cada quen fai o que entende máis ou menos, non hai especificacións profesionais que se compartan, a Generalitat non ten un control de calidade ou unha guía de mínimos e non comproba a posteriori que funcionen. Estas conclusións preliminares tirámolas da entrevista que fixemos a Filmincat, a Movistar Plus e unha traductora especializada en audiovisual de BBO subtitulado. Jaume Ripoll, que é o comisario, o director de contidos de Filmincat, asegura que funciona moito coa reutilización de subtítulos. Logo, eles tamén están vencellados a Cameo, están vencellados a distribuidoras, co que tamén xogan un pouco cas subvencións para dobrar, subtitular, logo pasar pola súa plataforma. Teñen distintos modos de difusión. Non teñen liñas de libro de estilo, de feito, eles encargan a quen poden, cando poden, ca urxencia que lles parece, dicir, segundo el, a xustificación de externalizar a subtitulación é que é máis dinámico e que mellora os fluxos de traballo. Quere dicir, cando preciso xa de xa, falo con varias personas. Eso é o que entendín eu, vaya. Na serie, sobre todo, subtitúlanas, pero siguen tendo máis audiencia na dobraxe. Isto é unha plataforma como Filmin, que traballa cine de autor, sobre todo. Non teñen subtítulos adaptados para xente con problemas de audición ou de visión. Sí que é certo que eles consideran que o subtitulado é máis respetuoso ca a obra. En Movistar Plus teñen o 100% doblado, o que logo engaden a subtitulación. Teñen a externalizada a subtitulación, pero teñen un departamento interno con sete persoas que fan un control de calidade dos seus subtítulos. Eso sí que o teñen. Dixéronos algo así como que consideran un valor añadido moi importante la calidad, bueno, en fin, ela é un responsable non profesional, senón directivo. Sí que teñen subtítulos adaptados para xordos e xente que ve mal e teñen unha guía interna. Sí que eles, puxenvos aquí, "somos conscientes del valor añadido que supone ofrecer contenidos subtitulados en catalán y euskera". Porque, de feito, eles ofrecen eso, dobraxe subtitulado para que cada quen escolla. Begoña Ballester Olmos, que é especializada en traducción audiovisual, contounos que no proceso de subtitulación os subtítulos de saída, os subtítulos finais, sempre, sempre están revisados por un nativo. É dicir, que si é do inglés o francés, inda que os subtítulos os faga un inglés que fala moi ben francés, os finais de francés sempre os revisa alguén que é nativo de francés, para evitar que haxa problemas de comprensión, de xogos de palabras, de non comprendidos, de expresión. Buscan a colaboradores que teñan o máster de traducción audiovisual, é dicir, buscan xente especializada na subtitulación. Teñen unhas liñas Que os guían a eles e a elas, que non están normalizadas ou unificadas. O que sí que é interesante aquí para nós como grupo é que puxémola en contacto con Pablo Romero Fresco e mandoulle o resumo do libro que están a facer de indicacións sobre subtitulado accesible, todo isto. Estaban moi interesados todos os traballadores desta empresa e non descoñecían esta liña de investigación que desenvolvía o Pablo. A semana que ven entrevistamos tamén a Ramón Cabro de Cameo, que diranos cousas moi semellantes a Jaume Ripoll, cando remate o documental, perdón, o Docs Barcelona, o Festival de Cinema Documental de Barcelona, entrevistaremos o director do documental do mes, e Ventura Pons esperamos tamén entrevistalo este ano. Bueno, en vistas a esta situación inestable e catastrófica no eido legal, a esta oscilación constante de audiencias de produción na versión orixinal catalana, e que o único elemento que sí que clarísimamente positivo é o aumento do subtitulado e das audiencias, que intentou facer a Generalitat catalana? Fixo dúas accións estratégicas o ano pasado. Publicou un libro blanco e fixo un plan estratégico por audiovisual. Entón, comezo polo libro blanco. O libro blanco presentouno en xaneiro. Non puxen todas as accións, destaquei só algunhas que me pareceron máis significativas. Queren fomentar os contidos audiovisuais en catalán e o que me parece máis interesante por novedoso é en occitano aranés, porque todas as subvencións para aranés teñen que ver ca literatura, co folclore, pero non co audiovisual aranés. Entón creo que tamén é moi interesante pensar esta diversidade dentro dunha lingua que non é estatal, digamos. Despois pretenden que os servizos públicos, televisión pública, sexa a espiña que dé soporte ao audiovisual catalán. Na produción de filmes, tanto de ficción como de non ficción, TV3 é fundamental, pero o presuposto de TV3 recortouse drásticamente, fixeron un ERE, e tamén agora aplicaronlle retroactivamente, o Montoro aplicoulle retroactivamente un IVA cultural, bueno, que está nunha situación moi mala TV3. Pero eles pretendían crear unha especie de BritBox, que é como a tele a carta británica, en Cataluña, para unificar con calidade todos os contenidos na rede. É dicir, están optando moito por esa vía da difusión on demand, de buscar novos públicos, porque en realidade o público máis cinéfilo de pantalla son os maiores de 55 anos e os menores de 24 creo que era solo o 9% van ao cine unha vez a semana, que buscan eses novos públicos. Vale, moi importante nos eixos legais que queren afirmar a súa competencia legal para desenvolver unha legislación propia que non lles estean anulando e cambiando. Porque da continuidade legislativa é do que vai vir que a industria audiovisual catalana poida desenvolverse mellor. E xa non digo solo polo constitucional ou pola Comisión Europea, senón tamén dentro de Cataluña, porque a lei do cine fixo o tripartito, ligeramente de izquierdas, e cando lle tumban a lei do cine a Convergencia e Unión, pois tampouco é que estivera moi disgustado, porque o gremio de productores era moito máis próximo ás súas posturas, non? Bueno, isto é unha interpretación miña, eh? Aclaro. Vale, logo eso, a competencia en desenvolver legislación e logo a coordinación entre os diferentes actores. Claro, política lingüística e o ICEC deberían poñerse un pouco máis de acordo. 5 minutos. Perfecto, porque xa estou rematando. O plan estratégico é unha concreción maior deste libro blanco. O libro blanco foi en xaneiro e o plan estratégico creo que foi en xuño. Basicamente, mellorar a calidade das producións catalanas, fortalecer as estruturas de produción, porque, como vos dicía, son produtoras moi febles, que poden producir moi pouquiño, a veces nin producen ningún filme o ano, e contribuir, isto é moi interesante, a diversidade dende a identidade cultural propia. Que elementos lingüísticos concretos atopei no plan estratégico? O tratamento específico para o fomento da versión original ao catalán dentro da área de produción, na distribución, nova línea de apoio para promocionar as copias e darlles publicidade. Moitas veces hai filmes en catalán na carteleira, pero ninguén sabe que están en catalán, non? E logo, Esta última é a máis vaga: correxir as eventuais distorsións por razóns lingüísticas ou culturais producidas no mercado. Bueno, pois o mercado non é que distorsione, é que funciona así, non? Bueno, en fin, digo eu. Vale. Conclusións. Os filmes en catalán teñen unha audiencia marxinal no territorio. Isto é unha afirmación que non é que diga eu e que se vexa cos datos, senón co informe da INCOM da UAB tamén o di, unha posición marxinal no seu territorio, e aínda así, mellor está que outras linguas no territorio. A diversidade lingüística, a Generalitat de Cataluña deixa en mans dos empresarios privados. Por qué? Porque son eles os que deciden se dobran ou subtitulan. Que fan? Dobran. Entón, e cando programan, claro, se ti programas na sesión da 1 un mércores os filmes en versión original catalana ou subtitulados, pois claro, a audiencia vai ser menor. Non hai un control público dese gasto que se fai dos cartos para o fomento da subtitulación, porque non hai ningunhas liñas de calidade, ningún rexistro logo de comprobar a calidade, e porque non teñen un mecanismo de control de audiencias no vídeo on demand nin na tele conectada. Entón non están controlando o que están facendo. Únicamente o número de filmes é o que se pode controlar, nin audiencias nin calidade. O subtitulado está privatizado no sentido de que é propiedade das produtoras. A Generalitat confirmoume que non ten un acordo específico para que eses subtítulos pasen a un acervo común. Si que di: "Bueno, muller, prestarán ou non será", bueno, pero que non son públicos, non? Considero que as políticas de produción son máis efectivas que as de dobraxe, obviamente, e que esa parte da inversión, como nos decía Ramón Castells, debería tamén, se non hai para todo, invertirse en produción. Para fomentar a diversidade e a cultura da diversidade fílmica, está claro que a subtitulación é o que mellor axuda, como se ve nas entrevistas que fixemos e sobre todo no traballo dos festivais con subtitulación en catalán. Debería fomentarse a circulación e a reutilización dos subtítulos en catalán, porque aínda que haxa esa base de datos, non se poden utilizar se non se pide un permiso ás produtoras. E, finalmente, sí que se comeza a traballar nestas novas estrategias vencelladas ás novas plataformas e o cambio sociolóxico dos espectadores, o que sí que pode ter un bo desenvolvemento. Esquecíame dicir, para rematar, que todas estas liñas estratégicas que presentei non sei que será delas. Por qué? Porque a marxe do 155, que sigue a suspensión da autonomía, que sigue estando aplicada, non se sabe que fará o PNV cos presupostos, pero en principio sigue aplicada, tamén é que estas dúas iniciativas son de Santi Vila, que non sei se lembrades. Santi Vila era o conseller de Cultura hasta xuño, despois de presentar o plano estratégico, despois pasou a Economía e o día mesmo en que Puigdemont non convocou eleccións, senón que fixo esa semi-declaración de medio independencia que fixo, el dimitiu. Entón, non sei se terán continuidade porque el xa non ten, digamos, ese influxo nas políticas culturais que tiña cando se desenvolveron estes planos o seu abeiro. Entón, non sei. Xa estou. Non sei se hai algunha pregunta para Soliña. Todos á vez, non? Bueno. Gracias, Soliña. Seguimos, pois, ca análise do espazo Galeusca e tempo agora para a análise do caso éuscaro. Participan nesta mesa Pachi Azpillaga, que é licenciado en Ciencias Económicas e profesor do Departamento de Comunicación Audiovisual e Publicidade da Universidade do País Vasco e especialista en temas de economía e política da comunicación e da cultura, ademais de productor audiovisual e, entre outros filmes, de dúas das curtametraxes que vamos ver subtituladas nas sesións de proxección desta tarde. Participa tamén na mesa Marijo de Ogracias, que é investigadora tamén da Universidade do País Vasco, que estivo vencellada ao Grupo de Investigación NOR, E que centra a súa investigación no recoñecemento da accesibilidade lingüística de cara a facilitar ás linguas minoritarias o acceso aos mercados públicos de linguas maioritarias e que versa precisamente sobre iso a súa tese. E finalmente comparte tamén mesa Beatriz Zabalondo. Ela é doutora en Ciencias da Comunicación tamén pola Universidade do País Vasco, donde ademais imparte docencia, foi traductora audiovisual durante 25 anos, fundamentalmente para a televisión vasca, e actualmente imparte docencia precisamente sobre traducción audiovisual no posgrado de Traducción e Tecnoloxía da UPV. Espero non terme inventado nada raro. Bueno, pois doulle xa paso á mesa e seguimos a sesión. Sí, claro. ¿Tiene pendrive? Sí, por aquí. Y necesito este, perdón, que vos estou aquí. Y necesitas audio, No. ¿no? Vale. Tiene internet, ¿no? Sí, pero vámoslo a probar, porque. Espera que collo o meu sitio de contraseña. Dame un segundo. Ah, tengo aquí yo. Es que a mí se me dobla la pantalla y no puedo. Si sale para arriba, no sale aquí. No, Non te pido, que pasa que como son estas cosas tan extrañas. Ahora está aí. Vale, xa tes conexión. E aquí el disco. Vuelve a meter. No lo reconoce. Ahí sí, ahí no, no. Entonces, Santiago Orquespina es el PDF, porque este no. LibreOffice no tiene, no. Este? Sí, el PDF. Vale. Está ben, non? Vale, todo tuyo. Vale, gracias. Espera que está. Como no le egiten dau. Ez. Ez, baina nola egiten da, ¿cómo se hace pantalla completa? Espera, vamos a axustar un poquinho a pantalla porque non. Sí, esto, ah, ya está. Así de verdad. Vale. Bueno, hola. Bienvenidos y muchas gracias por esperar aquí con estos problemas que hemos tenido al instalar todo esto. Bueno, nos toca la parte de Euskadi. Vamos a hacer una, así como la de Soliña ha sido una cosa muy concreta, muy específica sobre la situación en Cataluña, la nuestra va a ser una exposición más general, donde vamos a tratar en primer lugar un poco sobre la situación del País Vasco y el idioma. Varios de vosotros conoceréis ya la realidad lingüística del país, pero bueno, vamos a hacer un pequeño repaso sobre él. Luego trataremos las leyes o la legislación y las políticas desarrolladas al respecto en relación con los media y el idioma. Trataremos un punto, el de la accesibilidad, que es el que desarrolla básicamente de forma específica Marijo, y porque es su ámbito de trabajo y pensamos que puede ser una vinculación o puede ser una de las vías a través de las cuales también se puede promover la diversidad lingüística. Bea, por también su campo específico de trabajo, tratará más el tema de la traducción audiovisual en la televisión, que ha sido un poco el ámbito principal donde se ha desarrollado las políticas de traducción. Bueno, yo desarrollaré, porque es mi campo, el de las políticas de cine en lo que respecta al idioma y, bueno, luego un último capítulo, conclusiones. Bueno, entonces la parte de la situación del idioma nos la contará más Marijo. Ados, eskerrik asko. Buenos días. Egun on. Bueno, como veréis ahí, para empezar, os situamos en el mapa, porque cuando hablamos del País Vasco solo hablamos de una parte del territorio en el que se habla euskera. Hablamos sobre todo del País Vasco, de las tres provincias que quedan a la derecha de la pantalla, ¿no?, que serían Vizcaya, Guipúzcoa y Álava, porque luego también tenemos la parte del territorio de Navarro, donde también el euskera es una lengua oficial también, y luego la parte del otro lado de la frontera, la parte francesa, con otras tres provincias en las que también el euskera es idioma no oficial, porque Francia no lo reconoce así, pero sí también es lengua cultural. Por tanto, sería un poco el territorio del euskera, ¿no? Esto sí sería la parte que decimos Euskal Herria como concepto cultural y lingüístico. Como decíamos, vale. Paso a hablar de la población, como veis, bueno, pues también, por una parte, la parte más poblada sería la del País Vasco, la de las tres provincias, en números bastante más amplio que en la zona de Iparralde o Navarra. Y si hablamos de competencias lingüísticas, más allá de lo que decíamos de que hay vascohablantes en las tres zonas, en los tres territorios, como veis, pues el 55% de la gente no habla euskera, no lo habla. Puede que lo conozca, pero no lo habla, seguramente porque no lo conoce, aunque también ahí podríamos hablar de vascos pasivos. Pero bueno, esto sería un poco la cifra general de las tres zonas. Si nos pasamos a los tres territorios por separado, como veis, donde más vascoparlantes nos encontramos sería, una vez más, en la zona del País Vasco y desciende mucho en Iparralde y en Navarra. Curiosamente, en Navarra hay menos vascoparlantes que en Iparralde, que en la zona francesa. Estos son datos todos de la última encuesta sociolingüística de 2016, que son los últimos datos los que contamos. Bueno, si hacemos un poco más de zoom y ya nos vamos a provincias, pues veis cómo varían bastante más los números y donde podríamos definirnos como vascoparlantes sería en Guipúzcoa solamente. Es curioso, pero bueno, pues es donde la mitad de la población del territorio podemos decir que es vascoparlante. La evolución del conocimiento y de la gente que habla euskera, como veis, ha ido en aumento. En esto ha incidido mucho el sistema educativo, que gracias a que hoy en día, por lo menos en el País Vasco, en los tres territorios, la mayoría de los estudiantes se escolarizan en el modelo D, que es exclusivamente en euskera, que es con la lengua vehicular en euskera, con asignatura en castellano como segunda lengua, digamos, pero con muy pocas horas, solamente es para aprender la lengua, pero es como lengua vehicular el euskera. Y gracias a eso, como decía, pues ha incidido también, sobre todo en la población más joven, como veis ahí, que anteriormente era la población más adulta la que más conocía la lengua y se ha invertido la pirámide, digamos, que en cuanto a conocimiento, el número, pues bueno, cada vez es gente más mayor, pero es verdad que la gente más joven, pues conoce, hay más gente joven que conoce euskera que hace unos años, ¿no? Bueno, esta igual la dejamos para otra ocasión porque si no nos vamos a alargar muy mucho. Entonces era un poco para que vieseis de cuando hablamos en euskera, hablamos, ayer decíais, ¿no?, del Sami también, ¿no? Era pequeño dentro de los más pequeños, bueno, pues tampoco es que estemos hablando como en Cataluña de un gran número de hablantes, que no somos 9 millones, por supuesto que no, pero bueno, una lengua minoritaria y minorizada porque estamos entre el francés y el castellano, ¿no? No, bueno, esa es la realidad del euskera, es que es una situación muy diversa, con lo cual las políticas, unas políticas homogéneas, comunes a todos los territorios, pues bueno, pues tienen sus dificultades para desarrollarse también de forma homogénea en todo el territorio. Y también la dificultad de pensar de forma homogénea respecto a todo el País Vasco, ¿no? No se puede pensar de la misma forma en Guipúzcoa que en Vizcaya, que en Álava o que en Navarra. La práctica, el conocimiento del idioma son tan diferentes que tal vez uno de los errores también es pensar que se puede actuar desde una visión del idioma de un territorio y tratar un poco de extender la misma política a todos los demás, ¿no? Pues puede ser tal vez equivocada. Y eso tiene también luego su impacto en lo que es el uso, ¿no? Hemos visto el conocimiento, no el uso. El uso, así como el conocimiento ha crecido mucho, sobre todo en la población joven, el uso está atascado, está estancado y es uno de los graves problemas que tiene el desarrollo lingüístico y es donde también inciden los medios de comunicación y las políticas de cine, que son, digamos, los elementos a través de los cuales se incide más en el uso, pero también se encuentran con esa falta de uso, con esa falta de desarrollo en el uso, con los problemas para expandirse, un poco la pescadilla que se muerde la cola. En cualquier caso, es una situación, entonces, la del idioma, de la del euskera, es una situación de minoría, de minorización, como recordaba ayer también Margarita, y a pesar de ello, el euskera sigue siendo central, aunque no único factor, en las cuestiones de la identidad. La estandarización o normalización del uso del euskera ha sido uno de los temas centrales en las políticas culturales en el País Vasco desde la institucionalización primera de la comunidad autónoma en el 80, posteriormente en la Comunidad Foral de Navarra y posteriormente también en Iparralde, como hemos visto, también se han ido incorporando. Ello dio lugar a, ya inicialmente, desde la Constitución de la Comunidad Autónoma, a la promulgación de la Ley de Normalización del Uso del Euskera y posteriormente a un plan de promoción del uso del euskera. En Navarra fue posterior la Ley Foral del Euskera y luego ya hasta el Gobierno del Cambio no se ha desarrollado una política, un plan estratégico de desarrollo del idioma. Las prioridades, en cualquier caso, en ambas partes se han desarrollado o se han fijado en la administración y el sistema educativo. El sistema educativo es el elemento central en Euskadi y está siendo uno de los grandes ejes de debate precisamente ahora en Navarra. En cuanto a los media, no hay una legislación sobre uso del euskera en los medios general. No hay entonces en ese sentido nada que obligue a los medios privados o en general a los medios a la utilización del euskera. La única ley que existe es precisamente la ley de creación de la radio televisión pública vasca, que fue un poco el elemento que vino a colmar ahí la falta de medios en euskera, y la única ley entonces que establece la necesidad de intervenir o de actuar en euskera desde los medios es esa, la ley de creación de ETB. Todos los medios privados quedan fuera de cualquier legislación y lo mismo ocurre con el cine. No hay ninguna legislación, como veremos luego, dirigida al cine que en cuestión lingüística. Bueno, la creación de EITB viene a partir de la ley de normalización del uso del euskera, que establece, y también del propio Estatuto de Autonomía de la Comunidad Autónoma. La ley de normalización establece que todo, como derecho básico de todos los ciudadanos, el acceder a medios de comunicación social en euskera. Y también establece como obligación del Gobierno el uso preferencial del euskera en medios de comunicación en la comunidad autónoma, lo cual ya conlleva, pues, lo conllevará posteriormente a la creación del ente. Entonces, en realidad, dice el Gobierno, para garantizar progresivamente el derecho reconocido al artículo 22, adoptará medidas que llevarán a la promoción y protección del uso del euskera, promoviendo en todos los casos su difusión y posibilidades de uso efectivo en radio, prensa y publicaciones, cine, teatro y espectáculos públicos y medios audiovisuales. Es en los medios audiovisuales y en la radio donde se establece la Por tradición, además, europea, la radiotelevisión pública, mientras en los otros ámbitos se desarrollarán políticas de ayudas tanto a la prensa como al cine o al teatro. Bueno, ya el sistema mediático en Euskal Herria es dominante el castellano. En prensa, dominante es la prensa propia, pero prensa en castellano, con posición monopolística por territorios del Grupo Vocento en la Comunidad Autónoma Vasca, del Diario Navarra en Navarra y de Sud-Ouest en Iparralde, con porcentajes que llegan hasta el 80% de la audiencia y la circulación. Hay periódicos en castellano y, de forma cada vez más significativa, un periódico en euskera, es muy pequeño, Berria, que se creó en el 90, que tuvo un episodio de un cierre por el Estado durante unos meses y del que se recuperó en 2002. No, se cerró definitivamente. Se cerró. Bueno, se creó un nuevo periódico sobre las cenizas de aquel en 2002. Y, bueno, es cada vez más referente en lo que es el uso de estandarización del euskera. Precisamente un periódico tan pequeño, se podría decir, ha trabajado, ha hecho bastante más en ciertos ámbitos de normalización del idioma que el propio ente de radio y televisión, curiosamente. Hoy es más referente como uso del idioma el periódico que la televisión, a pesar de ser un pequeño periódico de iniciativa social. Luego hay prensa local y radio y televisión local, pero son muy pequeños. Y, de todas formas, a pesar de un intento de regular eso de una forma también desde criterios de cuota lingüística, esa legislación con el periodo que tuvimos de gobierno socialista también quedó de lado y no. Hoy las televisiones locales, a pesar de que la mayoría emiten en euskera, las principales que emiten en las capitales, esas no tienen ningún requerimiento de uso de euskera. Bueno, luego tenemos la radiotelevisión vasca, con actualmente cuatro radios, cuatro canales de televisión, bueno, dos generalistas, que son los importantes, digamos, los principales, uno en euskera y otro en castellano, hay una dualidad lingüística ahí, un canal de programación infantil y un canal complementario de programaciones especiales y redifusión. ETB comenzó como un canal único, principalmente en lengua vasca, con programas informativos también en castellano, pero en 1986 se dividió en dos canales y desde entonces hemos mantenido esa dualidad, ¿no? Un canal dirigido al público euskaldun, con una función de recuperación o normalización lingüística, y un canal, digamos, que de creación de ciudadanía, el canal importante, el canal político en castellano. Con lo cual también de alguna forma indica que desde el propio País Vasco, por razones políticas, de alguna forma también se profundiza en la propia minorización del idioma. Puntos de media accesibilidad. Vale. Bueno, centrándonos en la televisión pública vasca, partimos de la base de que tanto la accesibilidad lingüística como los métodos de transferencia lingüística de la traducción audiovisual pueden garantizar el consumo bilingüe o multilingüe de televisión y cine. Y me centro en la televisión porque, como decía Pachi, bueno, tenemos una dualidad ahí en un canal en castellano y otro en euskera, que realmente sobre todo es el canal de castellano quien más produce y quien más audiencia tiene, en el que más se invierte. En la partida presupuestaria para el canal de televisión pública vasca se lleva, la mayoría del presupuesto lo lleva el canal de castellano. Pero como decía Enrique anteriormente, creemos que el desconocimiento de la lengua no es obstáculo en ningún caso para el consumo audiovisual y está demostrado, pues, precisamente en la parte de la accesibilidad para personas con discapacidad auditiva o para personas invidentes, ¿no? Entonces partíamos de esa base, basándonos también en que la propia ley audiovisual de 2010, en la ley estatal, ya marcó cuáles tendrían que ser unos mínimos de porcentaje, tanto para subtitulado como para audiodescripción, que en realidad no se cumplen en cuanto a la televisión pública vasca. No llegamos, bueno, la ley marca que un 90% de programación en la televisión pública ha de ser subtitulado accesible. En el caso del canal de Euskera, de TV1, en la última grabación que hemos hecho, que consiste en durante una semana, 24 horas al día, de todos los canales mayoritarios generalistas del Estado español, incluidos la televisión pública vasca, bueno, pues en el canal de TV1 nos encontramos con un 0% de subtitulado. En el canal en castellano nos encontramos con un 17% de subtitulado, única y exclusivamente porque se subtitulan los informativos al mediodía y a la noche. Un subtitulado que es simplemente basado en lo que son los guiones en la escaleta del informativo, por lo tanto tampoco es un subtitulado trabajado. Es accesible porque se supone que cumple con la normativa de AENOR, de que sea, pues, un tamaño y unas líneas y unos caracteres que decíamos ayer establecidos como tal, como para garantizar la calidad de la lectura, la velocidad, pero hasta ahí. También nos hemos fijado un poco en el sentido que decía antes de la incomprensión de la lengua para disfrutar de contenido audiovisual. En esa medición que hemos hecho también hemos medido el audio que gracias a la tecnología se puede escuchar por el segundo canal de audio, que también la ETB lo tiene. La Euskal Telebista tiene un segundo canal de audio que en la mayoría de los casos reproduce el mismo audio que el canal principal, pero en producciones, sobre todo extranjeras, pues sí que se puede escuchar otra lengua, lenguas hegemónicas, inglés, italiano y alemán. Creo que son las series y películas que emiten en ETB2. En ETB1, en esta ocasión, nos ha coincidido que están emitiendo una serie en catalán, Merlí, la serie catalana, y han mantenido, esta vez sí, en el segundo canal de audio, la versión original. Por lo tanto, sí que nos encontramos con una lengua, bueno, pues no hegemónica en ETB1. Pero en ningún caso se subtitula en euskera, ni la producción en euskera, ni la producción de castellano a euskera, ni la de euskera al castellano. El subtitulado solo es de castellano a castellano en el segundo canal. Entonces, eso es un poco la realidad que tenemos en ese sentido, ¿no? No está desarrollado, ni mucho menos, como decía Soliña, en el País Vasco como en Cataluña, aunque le decías que lo de Cataluña ya veremos cómo queda. Bueno, pues en el País Vasco no llegamos ni a imaginarnos todavía un marco teórico, un marco regulativo en ese sentido, ¿no? Entonces estamos bastante, bastante atrás. De todas maneras, creemos e insistimos que sí que puede ser una vía la de la accesibilidad audiovisual para garantizar la accesibilidad lingüística, en ese sentido, sobre todo en una sociedad como la nuestra en la que conviven dos lenguas y que las dos lenguas son oficiales. Hola, egun on. Bueno, yo os voy a hablar un poquito de cómo se ha iniciado la traducción audiovisual en el País Vasco y, si no nos equivocamos mucho, yo creo que tenemos que afirmar que comenzó con la propia televisión. La televisión vasca se inicia en la Nochevieja de 1982 con un programa que ya tenía algo de doblaje, unos dibujos animados y algún documental pequeñito, y un primer capítulo de una serie. Y hay que tener muy en cuenta que cuando echa a andar la Euskal Telebista no había profesionales de la televisión, no se sabía hacer televisión ni en euskera ni en castellano. En el País Vasco había muy pocos profesionales y lo que se hizo fue hacer como preparar, ¿eh? Una escuela. Sí, se preparó mucho doblaje para cubrir las horas de programación que estaban previstas para esa televisión que comenzaba. Y para ello, naturalmente, antes se creó una escuela que se llamó de cine y televisión, y es ahí donde se formaron a los primeros profesionales, tanto, pues, nola esaten da, aurkezle? Presentadores, cámaras, bueno, correctores, locutores de radio y también todos los profesionales involucrados con el doblaje. Entonces, ahí se hizo acopio de muchas horas de doblaje para que las próximas meses, por lo menos, la televisión pudiera tener que emitir, ¿no? En ETB siempre ha sido la primera opción de traducción audiovisual, siempre ha sido el doblaje, más que el subtitulado. Se ha subtitulado, pero siempre ha sido la primera opción el doblaje. Y donde más dinero se ha invertido hasta recientemente. Se podía, bueno, desde que empezó en 1982 se podían hacer diferentes divisiones, pero he concebido aquí varios periodos, cinco periodos, en torno a la cantidad más o menos de horas de trabajo o horas de doblaje que se producían al año. En la primera época, por eso, porque no había gente que no se sabía hacer televisión, vamos a decir, y no había tampoco películas producidas en euskera, pues eso, se doblaba mucho, ¿eh? Vamos a decir que unas 1.300 horas por año, pero de media. Eso quiere decir que había años, en los primeros años sobre todo, pues se dobló hasta 1.700, 2.000 horas, 1.900, 1.500. Bueno, en 1991 se doblaron 1.500 y pico horas, ¿vale? A partir de 1992 hay un descenso continuado del doblaje hasta llegar a las 500 horas más o menos anuales, ¿eh? 550, por ahí. Esto coincide con la creación de las primeras series de televisión en producción propia, concretamente con Bi eta Bat y sobre todo con Goenkale. Y entonces fue, digamos que el presupuesto se trasladó del doblaje o de la traducción audiovisual a la producción propia. A partir de 1999 ronda también sobre las 500 horas de doblaje, pero ahí fluctúa de año en año y hay años en los que hay hasta 650 horas, pero no más. Y a partir del 2005 cae otra vez en picado. No, aquí he puesto mal, ¿eh? Hasta 2012. No son 3.000 horas por año, sino 300 horas por año. Y a partir del 2013, ah, ahí está bien. A partir del 2013 no se doblan más de 130 o 100 horas o 150 horas por año, que básicamente son para la programación infantil, o sea, dibujos animados. La subtitulación también se hizo subtitulación en los primeros años del doblaje, pero no podemos decir que haya habido por parte de la televisión pública una política certera de subtitulación. Ha sido como experimentos a lo largo del. Esto es algo que digo yo, ¿eh? Son como una serie de experimentos que se han realizado a lo largo de todos estos años porque en realidad no ha cuajado nada, ¿eh? Los primeros años, además, lo primero que se hizo fue las películas extranjeras, o fundamentalmente series, se doblaban al euskera y se subtitulaban en castellano. ¿Por qué? Porque se consideraba que la gente no sabía leer en euskera, que no había, que la gente, no, los euskaldunes no estábamos alfabetizados y que lo que sabíamos leer era castellano, no euskera. Entonces, había mucha gente que podía entender, pero a la hora de leer, entonces se consideraba que facilitaba entender incluso la propia lengua a través del castellano, con los subtítulos en castellano. Bueno, esto duró no muchos años, hasta el año 1991 aproximadamente, donde ahí ya se quita de la programación infantil, se quitan los subtítulos en castellano, porque ya, como ha dicho antes Marijo, por el sistema educativo que es de inmersión lingüística en euskera, pues ya se considera que los niños entienden perfectamente el euskera y que no tienen problemas de leer y, bueno, que no es necesaria el subtitulado. Pero se continúa un poco con las series, por ejemplo, de adultos. Pero ahí también se vio que no conducía a nada, que no se estaba consiguiendo el objetivo de este sistema, que era que la gente que entendía el euskera se pusiera. hablar más o que se alfabetizara más en euskera, y como no se conseguía, bueno, ese objetivo, pues ya quitaron definitivamente los subtítulos en el año 93. Después hubo otro experimento, entre el 80, bueno, después no, entre tanto hubo una serie de Buster Keaton que se subtituló al euskera entre el 83 y el 86. Son los primeros años de Euskal Telebista, justo antes de que se inicie el segundo canal en castellano. Después hubo otro experimento de subtitular 40 capítulos de la serie Lobster Comedies y, vamos a decir, el intento más serio, con una apuesta más o menos firme, fue la de traducir, o subtitular, perdón, 50, 30 títulos del cine clásico subtitulados al euskera. Fue el curso del año 2000-2001. ¿Qué le pasó a esta serie? Que se emitía los sábados por la noche, cuando no veía nadie la televisión, cuando todo el mundo que podía leer subtítulos en euskera estaba de parranda por ahí. Entonces no tuvieron tampoco nada de éxito y así, con la misma intención que nació, quitaron y ya no se hizo más. Lo que sí se ha hecho desde entonces es un intento también de subtitulación intralingüística de las pastorales. Las pastorales es una especie de teatro cantado que es muy típico de la zona francesa, pero es en el dialecto suletino, que queda un poco alejado de lo que es el estándar actual. Entonces se subtitula al estándar, ese suletino al estándar de hoy en día, vamos a decir. Es un experimento que se inició en 2009 y continúa hasta hoy, yo creo. Que por cierto no lo ve nadie tampoco. Está en el repositorio de EITB, pero no se ve ni cuando lo emiten ni. Igual es por el contenido más que por el subtitulado. Bueno, dura 3 horas esto. Es muy típico vasco, muy típico de la zona de Iparralde y tiene que gustar mucho, la verdad. Pero, o sea, bueno, puede ser algo interesante. Yo no voy a decir que no, porque se tratan personajes históricos, en fin, tiene lugar en un pueblo cada año, participan todos los habitantes de los pueblos, que son ciento y pico, por ejemplo, y así, ¿no? Bueno, como experimento está bien, pero como subtitulado, pues es un fracaso total. Bueno, lo digo porque esto he mencionado aquí no porque tenga interés con vistas a nuestro proyecto, pero como siempre lo trae a relucir la televisión vasca, pues he dicho yo, nos vamos a adelantar a decir que sí, que efectivamente se hace subtitulación intralingüística también en ETB. Es curioso, pero yo creo que creíamos que cuando se hablaba de subtitulado en la televisión vasca, creíamos que solo se subtitulaba en euskera. Pero yo descubrí que también hacían subtitulado en castellano, pero que no lo decían. No lo decían. No son muchas horas, no eran muchas horas de subtitulado, pero sí subtitulaban. El segundo canal de televisión en euskera trabaja a nivel de emisión de películas y documentales y tal, está dentro de la Forta, que es, ¿cómo diríamos? Una asociación. Eso es, la Federación de Televisiones Autonómicas de todo el Estado. Entonces, entre ellos, pues también colaboran en la subtitulación. Bueno, ¿cuál es la situación actual? Bueno, antes de pasar a la situación actual, quiero decir una cosita y es en torno a la calidad y a los controles que se han hecho de la traducción audiovisual. En ETB hay un departamento, vamos a decir, que no está configurado por muchas personas y tampoco tiene muy buena fama dentro del ente, que es el control de calidad del euskera. Y, curiosamente, se hace un control muy férreo tanto al doblaje como al subtitulado. Y se hace antes de Por ejemplo, para el caso del doblaje, se hace un control antes de doblar, o sea, sobre papel, vamos a decir, el guión que se prepara para doblar y después de doblar la película antes de su emisión. Y en el caso del subtitulado también se tienen que pasar todos los subtítulos a ETB y ellos lo corrigen o lo miran y, en fin, hay que atenerse un poco a lo que ellos dicen. Es un subtitulado normal, vamos a decir, con las pautas que se marcan habitualmente, no tiene nada más que eso, que es un control bastante férreo. Bueno, ¿y actualmente qué? Actualmente no. Bueno, yo creo que cuando estábamos hablando aquí de cine y de televisión, estábamos hablando tanto de subtitulado como de traducción, o sea, de doblaje, para ficción y para programas de entretenimiento. Pero ahora, si pides los datos a ETB, te dan todo mezclado. O sea, puede ser el subtítulo de un informativo, puede ser el doblaje de una persona que estaba también en un informativo, todo cae dentro del mismo saco. No se diferencia ni por programas, ni sabemos si son programas repetidos, bueno, todo se contabiliza de la misma manera. Y sí se recogen los datos por canal y hay que decir que se subtitula mucho más, pero mucho más para ETB2 que para ETB1. O sea, más para castellano que para euskera. A pesar de que la televisión vasca fue creada para el fomento y la, ¿cómo se dice? Y el aprendizaje del euskera. También hay un número bastante grande de horas subtituladas para ETB3, que es el canal infantil. Entonces, bueno, pues un poco contradictorio, porque si es el canal infantil y le estamos poniendo subtítulos, pero bueno, a mí por lo que me contaron estas personas, en concreto la persona encargada de la calidad de ETB, me decía que, bueno, que no se puede distinguir muy bien qué es lo que se subtitula y qué es lo que no, y en cualquier caso esto ya no se hace como antes en las productoras, sino que es una, ¿cómo se dice? Una subcontrata específica para este tipo de subtitulado que, bueno, y ya está, ¿no? Un apunte solo. En el caso del informativo, el subtitulado lo hace una empresa valenciana. Sí. Claro. A partir de la escaleta. Eso es, a partir de la escaleta. Por tanto, pues sería impensable, digo yo, que como no sea que la empresa valenciana subcontrate a su vez a otra persona que sabe euskera, pudiera hacerlo en euskera. Entonces ya hablaríamos de la subcontrata de la subcontrata de, bueno, no sé en qué orden. Pero de hecho lo que ocurre también es que más que el informativo en euskera, hacen el informativo en castellano, con lo cual no hay problema de interferencia de lenguas y Pero que no se hace en el canal de euskera, sino solo en el de castellano. Vale, bueno, entonces pasamos resumo todo lo que pueda. Bai, bueno, sí. Que ya me he pasado, nos hemos pasado de tiempo. Entonces No, estáis bien, estáis bien. Sí, resumo un poquito toda la parte de cinematografía. Bueno, lo dicho, no hay ley específica en Euskadi. Las leyes existentes sobre cine son estatales, entonces son las que marcan. Lo que sí hay es una política de promoción, una política de promoción de diferentes aspectos. Promoción de la producción de cine, y ya más desde 1980 con decretos anuales que van variando, entonces la política va cambiando en función de los decretos y sus características, y hay unos subsidios para la promoción, distribución y exhibición de películas. Eso es algo más reciente, como veremos. Desde 2011, bueno, diferentes momentos, donde hay ayudas para doblar al euskera películas comerciales para ser distribuidas de forma comercial en el País Vasco, ayudas para la promoción y exhibición de cine hecho en Euskadi. tanto en el propio País Vasco como en el exterior, y también ayudas para la exhibición de películas europeas. Todo eso más o menos se ha normalizado porque. Y luego están las obligaciones de las compañías de televisión, programación y cuotas de inversión, pero bueno, eso es lo que afecta solo a ETB. Y bueno, luego veremos otras medidas, otras instituciones que están también creadas en torno a, o bueno, que pueden ser también importantes para el desarrollo o para la promoción del euskera en el cine. Bueno, los subsidios para la producción de cine se iniciaron en 1900, bueno, se iniciaron en 1980, pero el primer decreto como tal se dio en 1982. Entonces, en este periodo hasta 1989, este es el primer periodo donde surge ese llamado cine vasco que tuvo tanto éxito al principio. El idioma, el euskera, ocupaba un segundo lugar en los criterios para decidir las subvenciones, los subsidios. La prioridad era producir. En segundo lugar, o sea, lo importante era hacer cine. En segundo lugar estaba que parte de él fuera en euskera. No, no importaba tanto. Eso sí, todas las películas financiadas tenían la obligación de depositar una copia doblada en la Filmoteca Vasca. Pero era una obligación administrativa, porque en realidad la explotación comercial de esa versión en euskera era prácticamente inexistente. Se dieron algunos casos que se podría, pero su seguimiento con datos reales es muy difícil. En España, bueno, ya el Estado español es un país de doblaje y es muy difícil romper con la dinámica del doblaje en castellano, al cual estamos muy acostumbrados, y acostumbrarnos a un nuevo tipo de doblaje pues cuesta mucho. Y bueno, el sistema tuvo un efecto importante en la producción, pero un cierto tipo de producción, de alguna forma, muy vinculado a lo que era el desarrollo del cine español en su momento. De alguna forma eso supuso una fuerza centrífuga para nosotros, centrípeta hacia Madrid, de lo que se estaba haciendo en Euskadi en el cine, que llevó a que gran parte de la producción o de los realizadores y los productores incluso se trasladaran a Madrid, con lo cual, digamos, esta política, pues bueno, no dejó mucho en el País Vasco. Sí que hubo algún intento por parte del gobierno vasco de hacer alguna película en euskera. Hizo tres mediometrajes, de hecho, y promovió también algún largometraje. Tres mediometrajes basados en novelas importantes de la literatura vasca, como Ehun metro, Hamaseigarrena naidanez o Zergatik Pampox. Después, en el 89 al 92, hubo un periodo en el que se creó una compañía pública que para invertir, en lugar de promover o de ayudar o subsidiar la producción, se trataba de coproducir, invertir en ella. Fue un fracaso después de, además, muchas discusiones respecto a la forma en que realizó esas coproducciones, esas inversiones. Y se volvió a un sistema de subsidios del 92 al 96, con poco dinero todavía, donde ya se desarrolló, en cambio, la forma que ya adoptará el sistema de subsidios desde entonces hasta ahora. Eran tres ejes: creación, guiones, desarrollo de proyectos y producción. En un principio, cortometrajes y largometrajes. Después los largometrajes se dividirán en ficción, animación y documental, con cada uno con su parte, digamos, de financiación separada. El euskera sigue siendo en todos estos casos un elemento que se tiene en cuenta a la hora de evaluar los proyectos, pero no es fundamental. Esto es algo que continuará hasta la actualidad. Bueno, pongo algunos datos de que la valoración que se hace del euskera es variable, pero en general bastante pequeña. No hay reservas en general tampoco para proyectos en euskera, salvo en algunos momentos. En desarrollo hubo unos años en que sí hubo unas ciertas reservas, en cortometrajes también hubo un incremento de ayuda para las películas en euskera, pero no había ninguna obligación de invertir en películas en euskera. La consecuencia fue que se produjo muy poquito en todos estos años. Así continuo. Se produjo en realidad en euskera bastante, hasta bien entrado el año 2000 no hay una realidad de producción de cine en euskera. Estos son los gráficos en los que se ve un poco la ayuda en general, lo invertido en miles de euros, en euros en cine. Y aquí el porcentaje que va a la producción de cine en euskera, es la parte de abajo. Ya veis, a partir de 2002, que es cuando se estabiliza cierta producción, es cuando empieza a incrementarse, van todos los ámbitos, desde guión hasta cortometraje, desarrollo y producción. Y producción de ficción documental y entonces se inicia de 2000 a 2007, hay un porcentaje, hay una producción en euskera ya que se inicia de forma más o menos estable, pequeña, y después va cogiendo más cuerpo. Pero todo ello no es resultado de, digamos, de las características de los programas de ayudas al cine, de la política que está ahí dirigida al euskera en esas políticas de subsidio del cine, sino el que supuso el cambio en la producción de cine, el pasarse a una producción de cine en euskera a partir de 2002 de forma estable, fue las inversiones de televisión. Sabéis que las televisiones están obligadas a invertir en cine por la Ley General de Comunicación Audiovisual el 6% de sus ingresos. Entonces, en realidad, ETB, como todas las televisiones, curiosamente, incluso las públicas, siempre han intentado no cumplir esta obligación. 2000 a 2002 se consiguió cierto acuerdo que es a través del cual empezó a haber cine en euskera. En 2005-2007, visto los resultados de la primera película, de Aupa Etxebeste, ya se consiguió que firmara un acuerdo por el cual se comprometía, no cumpliendo ninguna normativa legal, pero se comprometía a hacer una película en euskera por año. Que esto fue lo que daba la base para después la política de ayudas de subsidios de cine complementada con las inversiones de televisión, daba como resultado la producción en euskera. Pero sin la obligación que tenía la televisión para iniciar, no hubiera sido esto posible. En 2007, finalmente, ya se traspuso la directiva europea y la obligación, asumió por fin ETB la obligación de inversiones de televisión y se comprometió a hacer cuatro películas en euskera al año: dos de imagen real y dos en animación. Claro, la animación siempre puede ser en inglés o puede ser en euskera, como queramos, luego se cambia. El lip sync, de hecho, de varias películas en animación supuestamente en euskera, está hecho en inglés, solo que después cuela como si fuera en euskera porque haces la versión. Y luego también sí que es verdad que las inversiones de televisión permitían una financiación mayor de las películas en euskera que en castellano, con lo cual podía ser ciertamente un poquito ventajoso. De hecho, si comparamos las ayudas del gobierno vasco con las inversiones de televisión, son muchísimo mayores las de televisión. Teríamos que ir pechando. Acabo. Esto en cuanto a producción. En cuanto a doblaje y exhibición. Hay también una política del gobierno vasco para promover el doblaje y el subtitulado de películas en DVD, en cines, desde 1987. No tiene muchos resultados, sobre todo en el cine adulto, con lo cual se ha ido, digamos, derivando eso hacia el cine infantil. Ha existido desde 1987 hasta el 2008 y después, ya en 2008, se hace una campaña específica Zinema Euskaraz y en 2011 ya se crea Cine Euskadi, que es la entidad que va a promover el doblaje de cine al euskera y solo cine infantil. Hay también, desde Cine Euskadi, se desarrolla una nueva línea de promoción del cine vasco, tiene 150.000 euros anuales y el 30% se dirige a los films en euskera, unos 20.000 euros por película. Solo el 30%, es decir, no hay una discriminación, como veis. Y luego subsidios para. Logo aí están as iniciativas sociales, como Tinko Euskara Elkartea, que inició una línea de doblaje de cine para distribuirlo en las escuelas. Bueno, ya veis, el cine que promueve Cine Euskadi es todo cine infantil, absolutamente, y prácticamente todo animación. Luego, en cuanto a subtitulado, hay iniciativas sociales como azpititulua.com, que se inició en 2008, pero está abocado al cierre. Su responsable ya ha tirado la toalla. Busca a alguien que continúe con su proyecto, pero son, digamos, películas subtituladas por voluntarios. Los subtítulos se ponen a disposición del público, que tiene que descargarse la película. Interés tiene también Filmaspit. Filmaspit es un modelo parecido. Filmaspit lo desarrolló el Departamento de Cultura del Ayuntamiento de Donosti, teniendo en cuenta que había varios festivales a su cargo, en el cual... Ya sí. En el cual asumía su subtitulado. Entonces, con esos subtítulos lo que inició fue una política de ponerlos a disposición del público también desde una forma institucional. Junto a ello, adquiría también los derechos de dos, tres películas al año, a través de los cuales que ponía a disposición de todos los cineclubs que quisieran hacer una programación con esas películas, en versión original y con subtítulos en euskera. Luego el acuerdo Telefónica Movistar, 200.000 euros para subtitular 279 películas y 24 series de televisión. Y Kimuak, que es una entidad pública dependiente de la Filmoteca Vasca que distribuye películas de cortometraje dirigidas a festivales internacionales y a los que se suministra a la selección de seis, siete cortos anuales, se les suministra subtítulos en inglés, francés, alemán, italiano, portugués y ya está. Y castellano, claro. Bueno, aquí tenéis las páginas web de Kimuak y demás. Luego, bueno, a nivel de aplicaciones, cosa nueva, os quería mostrar Jarrión, que es una aplicación de Android que lo que hace es recoge programas de diferentes televisiones locales y también de ETB y las pone a disposición del público en el móvil, solo en euskera. Las detecta y cargan ellas. Y ya para acabar, ya ahora me he liado, no tenía que haber hecho esto, porque ahora ya no encuentro dónde estaba. No, esto no. No. Oh, sí, este sí. No, este no era. Este. ¿Dónde está? Es no. A ver. Ahora no va. Como? Bueno, creo que podería ser unha boa ocasión para ir concluindo No, pero a intervención e ter tempo para a seguinte, porque senón vamos ir moi fora de horario. Vale, bueno, pues eran las conclusiones, nada más. Es decir, que las quería poner ahí, pero bueno. Es subir el PDF. ¿Es PDF? Ahí está. No, ese no es. Es el otro PDF. Ese, no. Sí, pero Ah, mira. Sí, era muy fácil. No me lo querías decir, Silvia. Bueno, pues las políticas de promoción del euskera en producción han sido muy tardías. La producción era lo que era importante en su momento y no tanto el euskera. E incluso ahora el sistema de ayudas deja en un segundo plano el tema del euskera. Las medidas, digamos, duras quedan a cargo de la televisión, es decir, cuotas, obligaciones e incluso el montante importante de ayuda. Las medidas suaves, digamos, del sistema de subsidios son puro maquillaje, no son efectivos. Solo las obligaciones y las cuotas se han demostrado ser efectivas para promocionar la producción de cine en euskera. O sea, o se ponen, digamos, medidas de cierta entidad o no tienen resultado. Promover solo la producción no es suficiente. Distribución, exhibición y difusión también tienen que ser tenidas en cuenta. De hecho, el cine en euskera se distribuye en muchos casos, incluso en el País Vasco, no solo subtitulado, Que siempre se distribuye subtitulado al castellano, lo cual para el público euskaldún también tiene su dificultad, el ver la película en euskera subtitulada en castellano, siempre se le va a uno la vista. Sino que en muchas zonas de la propia Euskadi se distribuye el cine doblado al castellano. Ya no te digo nada cuando salimos fuera. Es decir, Andía se ha visto en muchos sitios de Euskadi doblado al castellano. Ahora la normativa de las ayudas dispone que las películas que son originalmente en euskera han de ser distribuidas en la versión en euskera y no dobladas. Y luego no hay unas estrategias respecto a localización de producción, digamos, externa, castellana o extranjera. No hubo ninguna discriminación en respecto a qué tipo de obras había que subtitular o doblar y se hizo de forma indiscriminada y el resultado ha sido que después se ha abandonado. Es decir, ha habido un trabajo enorme, una inversión enorme durante años que después ha quedado prácticamente en nada, en inútil. Los subsidios ahora de Cine Euskadi son todavía muy pequeños y no muy efectivos. Y en ETB hay una falta clara de estrategia. Entonces, conclusión, pues desorientación, desequilibrios y políticas a corto plazo y no hay una reflexión sobre cómo hacer una política de traducción y subtitulado y doblaje en Euskadi. Gracias a Patxi, Gracias. A Marijo e a Beatriz. Disculpas polas chamadas de atención constante, No. pero entendo Tocaba. que é moi difícil presentar en tan pouco tempo a análise pormenorizada que fixeron do caso éuscaro, pero sí que necesitamos ese tempo restante para seguir analizando o espazo galeusca e como se desenvolve nese espazo a distribución de películas en versión original subtitulada. Seguimos a continuación coa análise do caso galego, que neste caso traballaron Marta Pérez Pereiro e Fernando Redondo. Será Marta quen presente os resultados do seu traballo. Os dous son profesores do Departamento de Ciencias da Comunicación da USC, os dous son doutorados por esta universidade e non... Aí está, certo? Non me entreteño máis na presentación tamén para deixarlle todo o tempo a ela que precise. Non deixamos tempo para preguntas en relación ao caso éuscaro, pero creo que Marta vai ser super breve e posiblemente haberá un tempiño, un chisco de tempo despois, ao final da súa intervención, por se quedou algo no tinteiro. E ya está. Bueno, bos días. Eu sempre nestas cousas me xogo a vida coa tecnoloxía e en vez de traer unha presentación offline a traio online e que sea lo que Dios quiera. En principio parece que va. Espera. Bueno, mentre se abre, hopefully, un par de datos sobre o galego, socioloxía moi básica do galego. Somos algo menos de 3 millóns de habitantes e, por tanto, potenciais falantes. Sí, no último, en datos de 2013 do Instituto Nacional Galego de Estatística, os datos daban que un 30% da poboación se expresaba únicamente en galego e algo máis dun 20% usaba máis o galego que español. O resto de persoas utilizaban máis español que galego e despois un 25% utilizaba máis, sempre se expresaba en español. Estos datos comparados cos de 2003, é dicir, só 10 anos antes, amosan unha baixada sustancial de falantes só en galego e unha subida de falantes que só se expresan en español, no? Pero a presentación a vamos a enfocar máis desde o punto de vista das políticas aplicadas ata agora en dous ámbitos, a normalización lingüística e o ámbito audiovisual especificamente, e en segunda instancia as iniciativas e as prácticas de subtitulación que ata agora se veñen desenvolvendo. Fixemos o traballo eu mesma e Fernando Redondo. Que non está na sala, así que me enfrentarei eu sola a todas as preguntas. Ah, sí, estás aí. Si te vin entrar. Bueno, perdón. Bueno, para comezar, o contexto, o mesmo que o catalán e o vasco, o cinema e a televisión en Galicia herdaron o modelo de dobraxe do Estado español e a subtitulación é unha práctica moi moi limitada e asociada normalmente a un tipo de cine independente, cine de autor, a contextos de uso moi puntuais, pero non a consumo de cine digamos, comercial, en salas convencionais, sino que, insisto, a un ámbito pois ou máis marxinal ou máis específico, relacionado co concepto de cinema artístico. Onte falouse da dificultade de cambiar as prácticas, non?, nunha poboación acostumada a dobraxe pasar á subtitulación, pero no momento en que pois, ou no inicio da transición se podía e se inician todos os procesos de normalización lingüística en cada territorio, eu creo que non se pensou quizáis nesta posibilidade, non?, de distanciarnos en canto a usos de traducción audiovisual das prácticas herdadas do Estado. Non? En canto á legislación sobre subtitulación en galego, distingo aquí, por unha parte, os plans de normalización lingüística, en concreto o máis recente de 2004, que se presenta como unha ferramenta ata o momento ineficaz na cuestión da subtitulación. Hai un par de mencións á subtitulación especificamente no plan de normalización, en concreto en dous apartados referidos á xuventude e familia, e leo directamente a mención que se fai para despois intentar entender que uso se fixo, que aplicación se fixo deste pequeno parágrafo. Di o plan que se intentará establecer os acordos precisos para dispoñer dunha oferta abonda e competitiva de produtos audiovisuais en vídeo e en DVD, que eran as tecnoloxías do momento, en lingua galega dobrados e ou subtitulados. Non? Bueno, un desexo máis que unha posta en práctica ou unha idea na que a subtitulación se defenda como nunha acción específica. Pero insisto en que este parágrafo dá lugar despois a unha práctica real. Con respecto ao que son as leis do audiovisual, a Lei Galega do Audiovisual de 1999 se presenta como un texto inespecífico con respecto á cuestión da traducción audiovisual e non menciona en ningún momento a subtitulación en ningún dos seus artigos. En canto á normativa vixente no Estado, a Lei de Cine de 2007 en concreto, sí, curiosamente hai unha mención á cuestión da subtitulación en linguas oficiais do Estado español. E esta lei indica que as sesións nas que se proxecten películas comunitarias en versión original subtituladas algunha das linguas oficiais españolas contará o dobre no cómputo de cuota de pantalla que exixe que cada ano se proxecten polo menos un 25% de films producidos na UE. É dicir, que si esas películas se traducen ás outras linguas oficiais, non o español, as outras linguas oficiais no Estado, computa doble na cuota de pantalla de cine europeo. O cal non deixa de ser un truco del almendruco un pouco extraño que non redunda en que se movilice máis esta práctica. Non? Con respecto ao Real Decreto de Desarrollo del Cine do ano 2015, que é a norma vixente máis recente, pois se indica que as obras audiovisuais rodadas nalgunhas das linguas cooficiais distintas do castelán ou do español que se proxecten en España. Poderán recibir axudas públicas ata o 60% do custo recoñecido. É dicir, subes un pouquiño máis, pero non se establece unha gran diferencia no apoio que se ofrece ou que se fai para filmes rodados en español. Con respecto á normativa europea, e tendo en conta que España suscribiu no ano 2002 a Carta Europea das Linguas Rexionais e Minoritarias, vemos que no articulado desta Carta Europea sí hai unha mención específica á traducción audiovisual. En concreto, no seu artigo número 11, di que os Estados deben fomentar e ou facilitar a produción e a difusión de obras de audición e audiovisión nas linguas rexionais e minoritarias. E en parte deste articulado se especifica actividades de traducción, dobraxe, posincronización e subtitulado. Como imagino que saberedes, os estados que suscriben esta carta teñen a obriga cada 2 anos de emitir un informe explicando as actividades que se veñen desenvolvendo na protección das linguas minoritarias no seu estado. A Unión Europea xa lle chamou a atención o Estado español polos seus informes, porque son absolutamente vagos, imprecisos, e no caso en concreto da parte galega, as mencións que hai á traducción se limitan á traducción literaria, prácticamente todo informe se refire á literatura galega ou traducida a galego e, en cambio, sobre cinema, simplemente no último informe menciona que vale, sí, que se fixo unha película en galego, que as Morga, e que despois hai algunhas que tal e cual, pero non hai nada específico, son datos absolutamente imprecisos e, desde luego, non cita en ningún momento nada sobre dobraxe, subtitulación, traducción audiovisual. No? Entón, unha primeira conclusión apresurada ten que ver con esta falta de atención que se ten dado ata agora á promoción da subtitulación. A excepción nestes momentos é bueno, un proxecto, unha bolsa de axuda que presentou este mesmo ano a Deputación da Coruña, na que mencionamos creo que onte na reunión primeira do proxecto, na que se presenta a posibilidade de un financiamento para a distribución, comercialización e exhibición audiovisual en lingua galega na provincia da Coruña. Obviamente é provincial e, por tanto, limitada, pero é a primeira vez, por así decirlo, que hai un sistema de axudas específico para apoio aos contidos audiovisuais e a súa distribución e exhibición en lingua galega, en versión original subtitulada ou dobraxe ao galego. Aquí sí que se ofrecen as distintas posibilidades. Non? Nas bases da convocatoria se explica, de feito, que a produción audiovisual é unha mostra principal da vitalidade dunha lingua e dunha cultura, en tanto que permite xerar discurso propio cara a sí e cara aos outros e articular un espacio de referencias propio e recoñecible. É dicir, que hai unha mención específica do recoñecemento que podemos sentir en imaxes da nosa propia cultura. Non? Con unha legislación e unhas iniciativas de carácter público limitadas, pois vimos na necesidade bueno, pois de rastrexar as iniciativas que existen, que son moi poucas, moi limitadas, e algunhas delas un pouco vagas, sin un criterio específico. Vou unha por unha. En primeiro lugar, no CEGAI, que é o Centro Galego de Artes da Imaxe, que funciona a efectos como a nosa filmoteca e o noso arquivo audiovisual, subtitúlanse ocasionalmente pases a galego. Cando é así, a subtitulación a fai a propia lingüista que ten o CEGAI. Que por certo é a que che contesta os emails cando pides unha película, por tanto debe ser unha persoa multifunción, tendo en conta que o arquivo está sendo desmantelado por falta de interés por parte do goberno autonómico. Non? Entón, bueno, pois, aínda queda pendente facer unha entrevista en profundidade no CGAI, pero non existe un criterio específico para ver que películas se subtitulan. Ten que ver cos dereitos, cando se poden subtitular se fan con subtítulos electrónicos, pero a maioría dos pases son os que pasan as distribuidoras que veñen con subtítulos en castelán. Non? Con respecto á programación de cine na televisión de Galicia, pois comprobamos, igual que no caso de Euskadi, que o cine subtitulado é para os sábados pola noite, non sei a que hora era en Euskadi, pero no caso galego é na madrugada ben entrada, e entón a audiencia destes filmes subtitulados é dun 1,9%. É absolutamente anecdótico, pode servir para xustificar que non aposten polo subtitulado, non? É dicir, a típica, como dixo Pachi de outra cousa, pescadilla que se muerde la cola, non? É dicir, como non hai audiencia, non investimos nesto e entón pois se mantén pois un sistema que non funciona, por así decilo. No caso da Televisión de Galicia hai que mencionar tamén a subtitulación para persoas xordas e con problemas de audición, que igual que no caso vasco se incumple a lei. No ano 2015, en concreto, no informe de transparencia que presentou a televisión pública, se indica que se están subtitulando para xordos e persoas con problemas de audición un 31% dos seus contidos. Anúnciano dunha forma moi, moi orgullosa, plan, que bien lo estamos haciendo, pero a lei de 2010 indica que para ese ano e para o ano actual debería estar prácticamente 80% subtitulado para xordos. Con respecto á Televisión de Galicia, dúas pequenas historias, anécdotas quizáis, que de alguma maneira dan a entender mellor que os datos a situación. Primeiro, a nosa demanda dunha entrevista co responsable da traducción audiovisual redundou nunha especie de ciclo kafkiano no que eu iba mandando correos electrónicos e me decían: "Bueno, espera que se lo remito a no sé quién", e se lo remitían a no sé quién, e eu, bueno, pois intentaba conseguir unha entrevista, estiven 3 meses intentando, e unha mañá chámame a secretaria do director da compañía de Televisión de Galicia e dime: "Mira, ás 6 da tarde vaite chamar o xefe de contidos para a entrevista". E eu: "Bueno, vale, pois nada, preparo a entrevista". Chámame ás 6 da tarde e me di: "Mira, que estoy en la puerta de embarque aquí en el aeropuerto, ¿qué querías?". "No, ¿qué querías? No", "dime". "Teño 10 minutos". E eu colapsei totalmente, non o podía gravar, é dicir, fixenlle unhas preguntas, contestoume moi vagamente e dixen: "Bueno, pois esta é a versión que nos queren dar da súa preocupación por este tema". Non? E despois outra pequena historia que ten que ver con Pablo Romero Fresco, que desde hai un tempo está intentando que se inicie a produción de subtítulos en directo con, iba a decir escaso éxito, con nulo éxito, ¿no?, de momento. Entonces, bueno, pues a actitude con respecto aos subtítulos pois queda delimitada a un uso simbólico. Esta programación dos sábados de madrugada, nestes momentos a Televisión de Galicia ten un catálogo de 54 filmes subtitulados, pero que tampouco están a disposición do público, nin se sabe deles, nin me deu tempo a preguntarlle ao señor que embarcaba. Entonces, pues, de momento quedamos sin saber. Imos insistir, porque a entrevista á Televisión de Galicia como axente fundamental no audiovisual nacional esencial para o coñecemento pois de certas prácticas, non?, de subtitulación. Unha iniciativa que ven o fío dese parágrafo que vos lin do Plan de Normalización de 2004 é a da Sala Numax. A Sala Numax, cando arranca, Lese todo o plan de normalización e por ese parágrafo se dirixen á Secretaría Xeral de Política Lingüística e lles din: "Mirade, temos aquí isto, queremos que nos financiedes os subtítulos". Entón, que consiguen? Pois cinco subtítulos ao ano, e creo que comentaba Margarita que pagaban pois arredor de 900 euros por subtítulo. Por tanto, terceira parte, exacto, do estándar en Europa, e si botades contas, se gastan menos de 5.000 euros ao ano en subtítulos en galego. Nós tivemos unha reunión ao inicio deste proxecto co secretario xeral, houbo moi boas intencións, pero cando lle pasamos un plan específico de traballo non volvimos a obter resposta. Fernando vai entrevistalo o día 5 de xuño, se non me equivoco, e teremos que volver a ir á línea de flotación, pero sentimos como que escapan, fuxen, non les gustamos, non sabemos moi ben que pasa. É dicir, non hai unha política e, por tanto, non teñen respostas. Finalmente, do apoio á distribución da Deputación xa falei, o que pois, iniciativas, digamos, privadas e colaborativas máis ou menos estables. Polo que respecta ás salas comerciais, eu escribín as salas que subtitulan en Galicia, que son poucas, e me dixeron que eles o que fan é proxectar o que lles pasan as distribuidoras, que son subtítulos en castelán. Pero tamén me mentiron, porque lles preguntei por correo electrónico si algunha distribuidora lles ofrecera algunha vez subtítulos en galego e me dixeron que non, cando Numax si lles pasa os seus títulos e insisten, porque a súa política insisten en que, por favor, algunha sesión se proxecte con subtítulos en galego. Bueno, a min dixéronme que nunca lles ofreceran subtítulos en galego. Entonces, bueno, pues de novo unha evidencia desde a anécdota persoal, no? Que, bueno, pues que de alguma maneira pois visibiliza a actitude polo menos dos exhibidores locais con respecto aos subtítulos en galego. Os festivais, pois o Agadic, que pois, é a Axencia Galega das Industrias Culturais, recolle no seu catálogo 33 festivais de cine. Son festivais pequenos, ningún de clase de tipo A, de clase A, pero sí que presenta unha certa riqueza en canto a os contidos os que se dedican, pero deses 33 festivais só temos constancia de seis que teñan subtítulos en galego. O máis destacado, ou quizáis o que ten máis proxección internacional, é Curtocircuito, que é un festival que se celebra cada ano en Santiago no mes de outubro e, como o seu propio nome indica, está dedicado a curtas. Non? Entonces, aí sí que se fai un traballo de subtitulación, o mesmo que nestes outros cinco festivais, que son o Festival de Cine de Música de Roca en Guitiriz, a Mostra de Cine Etnográfico do Museo do Pobo Galego, o MICE, que vai ser este mes de xuño, empeza, Novos Cinemas de Pontevedra, o Festival Internacional de Cine Rural Carlos Velo e o Lloboi Festival en Boiro. Son festivais locais nos que hai pois unha vontade de subtitular en galego. Nos demais, pois se puntualmente se pode subtitular en galego, si o filme ven con subtítulos en galego, se proxecta en galego, pero non hai unha política específica para esa subtitulación en galego. A Xunta de Galicia, a través do Agadic, desa axencia, disponibiliza un sistema de axudas á celebración de festivais e entre os requisitos da última convocatoria do ano 2017 di que a programación debe incluir un mínimo dun 5% de títulos ou cinco sesións de produción cinematográfica galega e ou dirección galega. É dicir, versión orixinal, pero non hai mencións expresas a que o resto de títulos que veñen noutras linguas teñan que ser subtitulados a galego. E ante a, pois, ineficacia dos plans e a inexistencia, pois, pois, dunha vontade específica, xorden, pois, iniciativas colaborativas como son as dos cineclubes. Fixemos unha consulta a, creo que foron oito cineclubes, e deles, bueno, pois, todos, unha vez máis, por cuestións de dereitos, emitían os filmes con subtítulos que lles proporcionaba a distribuidora, pero había dúas excepcións. Un era o Cineclube Padre Feijóo en Ourense, que cando tiña posibilidade porque a distribuidora e a produtora lles permitían crear os seus propios subtítulos, optaban por crear os seus propios subtítulos en galego. De feito, bueno, o presidente do Cineclube é traductor, entón é el mesmo o que se encarga de facer os subtítulos. E a excepción é o Cineclube Compostela, é unha proposta que poderíamos decir alegal, pero que desde que souben a través de Jan que en Suecia ao inicio deste ano houbo unha primeira sentencia condenatoria a un subtitulador amateur que despois distribuía na rede os seus subtítulos, pois de alegal pasamos a ilegal directamente, porque os subtítulos forman parte do copyright da obra, non? Entonces, nesta corda frouxa, o Cineclube Compostela leva traducidos 400, máis de 400 subtítulos que despois distribúe en webs de P2P, de compartir pois, documentos, non? A propia web do Cineclube, que si despois me dá tempo a mostro, ten unha listaxe con todos os subtítulos disponibles e o link te manda directamente a Open Subtitles, donde tamén estivemos facendo un rastrexo de todos os subtítulos que había en galego e había algún subtítulo de Juego de Tronos ocasional de alguén que, bueno, pois que estaba nun momento moi inspirado da súa vida e a maioría dos subtítulos que hai nesa web son ou ben do Cineclube Compostela ou ben do Padre Feijóo, que ás veces os publica ao mesmo tempo que o Cineclube Compostela porque os toma do Cineclube Compostela. Despois hai algún utilizador raro con nomes así moi coraxosos, de tipo Galiza non sei que, pero son subtítulos moi puntuais e non hai unha regularidade, non? O Cineclube Compostela fai un traballo colaborativo, na historia da asociación van traballando 32 subtituladores, todos como a min, é dicir, completamente amadores, nos collemos o texto, interpretamos e facemos o mellor que podemos. Hai xente que traduce con moita competencia, todos temos a lingua de orixe, que é o galego, como lingua materna, xa é algo, pero hai subtituladores que chegan a traducir mesmo do checo. Un deles, Iván Cuevas, traduce, creo que de seis idiomas con certa competencia. Pero o que se soe facer é tomar subtítulos en español e en portugués para que nos sirvan de padrón e mesturalos e crear unha versión propia. Bueno, pois isto é este subtitulación fan subbing é o que hai. En Galicia non hai acordos con Movistar, nin con Netflix, nin con ningunha operadora que estea traballando nestes momentos no vídeo on demand. E precisamente hoxe, e isto por eso debería insistir en que é un auténtico work in progress, hoxe mesmo o Bloque Nacionalista Galego anunciou no seu Twitter ás 10 da mañá, estaba eu intentando retuitear cousas e dixen: "Ah, pois que ben me pinta". Pois hoxe levan unha iniciativa parlamentaria para solicitar que se solicite, no, que esas plataformas comecen a ofrecer subtítulos en galego. Utilizaron A imaxe de Ofre, deste personaxe do Conto da criada, e estou intentando ampliar a imaxe, xa vos digo que o fixen agora, e aquí, bien. E, bueno, pois podo traducir, di, cando, bueno, que o traduzo, que podo traducir, bueno, vou ler: "Cando perdes todos os dereitos, o único camiño é reconquistalos. Queremos subtítulos na nosa lingua". E é eso, unha iniciativa que intentaremos ver en que especifica, que defende especificamente, porque é a primeira da que, bueno, non é a primeira, é a segunda da que temos noticia na que sobre esta cuestión, non? E para concluir xa, unhas propostas que fai o proxecto para o futuro, uns desexos que terían que ver pois con, primeiro, crear unha base de datos pública de subtítulos en galego á maneira de Filmaffinity, perdón, que ademais inclúe moitos títulos para mozos, para nenos, e que, por tanto, iría en consonancia con ese parágrafo do Plan de Normalización de 2004 que se refire especificamente á xuventude e infancia, o financiamento para un financiamento, unha liña de financiamento específica para producir subtítulos en galego para DCPs, DVDs e Blu-ray, é dicir, que as distribuidoras dispoñan desa liña de axudas e, por tanto, teñan a posibilidade, que desde o punto de vista técnico é moi sinxela, de incluir unha versión con subtítulos en galego e, finalmente, e isto acaba de suscribilo esa iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, o Partido Nacionalista bueno, galego, sí, a inclusión de subtítulos en galego nas plataformas de vídeo on demand, tal e como xa se fai en Cataluña e en Euskadi. E nada máis, quedo a vosa disposición para posibles preguntas. Perfecto. Bueno, grazas a Marta por esa actualización extrema da súa presentación. Non sei se optimista, dice Margarita, que tamén estaba fabulando con que... Ah, boa entrevista. Pensei que decía optimista porque fabulaba con que seguramente a iniciativa fose resultado deste foro. Pero bueno, non sei se temos algunha pregunta xa para antes de pasar ao descanso. Dalle o micro, dalle o micro. Bueno, creo que non era moi sustanciosa a pregunta, pero se os parece pasamos xa ao descanso, temos hasta... Non, bueno, non sei se hai algunha máis. Digo, que por que temporada iba? Sí. Vale. Ah, sí que ten unha uxía, espera. Espera, espera, o micro, para que traduzan un segundo. Bueno, moitas gracias, Marta, por esta actualización en vivo, que non sabía nada sobre isto. E quería preguntarvos se sería posible contar cas presentacións. Bueno, eu traballo na Asociación Galega de Produtoras Independentes e, bueno, estas presentacións foron moi útiles e teñen datos que a mí me servirían a nivel interno para poder traballar. Moitas gracias. Sí. Bueno, e outra pregunta para María Soliña, que antes non me acordei de facerlla, e é si sabes si esta iniciativa que ten Filmin, de Filmin Cat, si foi unha iniciativa propia da plataforma ou si xurdiu dos propios produtores ou como se xestou isto. Hola. Eles tiñan Ara Films, co xornal que en catalán Ara, non lles funcionou moi ben. Entón, eu coido que aproveitando que eles se daban de conta que tiñan todo un público que vería filmes dobrados, sobre todo dobrados en catalán, unha poboación de 50 para arriba, que ve moito cinema dobrado, e fixeron unha política editorial. Pensaron: aproveitamos as axudas do subtitulado de dobraxe, aproveitamos todo o que temos, porque eles tamén Cameo, e non me lembro a productora que teñen o nome, pero tamén teñen unha productora e produtoras asociadas, co que como están radicados en Cataluña e en Baleares, interésalles moito mover máis os seus filmes ou das productoras que están asociadas. Entón, ten esa parte comercial. E logo, segundo eles, unha axuda importante da Generalitat foi a cuestión técnica do mantemento da plataforma. Entón eu creo que foi un pouco de todo, pero supoño porque son moi moi reservados para dicirche as cousas. De feito, non é a primeira vez que non me dicen unha cousa moi. Eu creo que é polo interese das productoras e asociados que forman parte de Filmin. Teño esa intuición e non che podo garantir. Algunha pregunta máis? Bueno, concluímos pois esta sesión. Tedes uns refrescos esperando na cafetería para descansar un pouquiño e recuperamos sesión ás 12:30, así que os quedan 20 minutos. Silvia, queres as miñas conclusións? Todas as.